Xunto co alcalde Adolfo Muiños, a voceira nacional do BNG, Ana Pontón, percorreu diversas zonas afectadas polo lume na parroquia de Leiro. Tivo tempo tamén de falar con algúns dos veciños afectados e coñecer de primeira man as súas impresións sobre a catástrofe, mostrándolles o seu total apoio. Ademais, anunciou que o BNG ten previsto levar ao Parlamento galego varias iniciativas para abordar un novo plan forestal que beneficia a todos e non un modelo que só beneficia as grandes empresas. Tamén sinalou que reclamarán máis recursos para a prevención e a extinción de incendios. Que despois do desastre que vivimos nos concellos de Dodro e de Rianxo ten que haber en primeiro lugar unha avaliación de danos e en segundo lugar un compromiso claro de que vai haber investimentos para que este lume non signifique unha destrucción do noso patrimonio e que, por lo tanto, a Xunta de Galiza ten que comprometerse a medidas de restauración, de regeneración, axudar as comunidades de montes que durante moito tempo fixeron investimentos e que agora ven como esos investimentos se estragan, porque é evidente que hai unha parte da nosa riqueza que quedou estragada e arrasada por estos incendios e que require de medidas que imos a exixir no Parlamento de Galiza e que desde logo creemos que é urxente que se tomen, ¿no?